buscar un sistema desde fai moitos anos. Isto non se pode solucionar en 4 anos nin nun mandato. Ninguén pode pensar que o problema da auga se pode solucionar nin en 2 nin en 4, se é que hai un problema gordo, ou se é que realmente pois está a poboación moi dispersada, fundamentalmente polos cartos. Ojalá, evidentemente non podemos imputar a culpa ás diputacións, á Xunta, á Unión Europea ou que sea, pero realmente, pois, como ben decía Sandra, a alcaldesa de Tomiño, para sanear o seu concello fa falta 80 millóns de euros. Pois imaginemos para toda Galicia o que fai falta. Evidentemente a cornisa cantábrica é algo distinto ao que o resto de España. Evidentemente en Castela e León pois é ben fácil sanear, e non teño saneado, pero é ben fácil sanear porque está a poboación dentro da Xunta e non hai ningún problema. De feito, como presidente da Rede Galega de Desenvolvemento Rural, tuvemos outro día un encontro en Asturias, que Oviedo concretamente, cos cántabros, cos vascos, porque é similar a problemática con respecto ao tema da auga de poder asociarse para buscar solucións conxuntas ou para propoñer solucións conxuntas. Bueno, o que eu si vos podo decir é que efectivamente o noso Concello é o terceiro LIFE da Unión Europea que leva, que evidentemente tuvo a participación tanto de Augas de Galicia como de Sanidade, e foron 3 LIFE distintos. O último vou contar moi brevemente, pero isto ven xa de máis atrás, antes de ter o LIFE. Nos somos un concello de que efectivamente non había absolutamente nada, é dicir, había captacións individuales que o que falábamos esas traídas de augas que son colectivas e que efectivamente funcionaban como indicadora, é dicir, non había nada, ou dicimos nada e nada. Entón, que había que facer? Bueno, pois, collemos a parte máis alta do concello, fixemos unha gran presa unha vacía que evidentemente era unha vacía pequena, xa non causaba demasiado dano medioambiental, unha gran presa que dá para o 80, creo que o 65% da poboación dá por o seu propio peso. A auga, é dicir, baixa, e almacenámola durante o inverno, nós non tuvemos problemas cando hai a sequía, pois non hai esa problemática que hai natural, porque temos unha presa de 20 metros de altura, o cual é facilmente creíble, pero de que non haxa problemas co abastecemento da auga en época de sequía. Pero logo nos 9 anos, ao igual que facer o que é a distribución, os colectores da auga, as tuberías, levou 9 anos, pois son moitos cartos. Feito eso, evidentemente, había un problema, que na parte máis arriba, porque nós non queríamos utilizar os bombeos, porque o bombeo é un gasto ordinario, co cual queríamos aforrar eso para suministrarlle auga aos que quedaban máis arriba, pois tuvemos que inventarnos un LIFE. Un LIFE que foi o que nos vai explicar aquí os técnicos que nos acompañan, que eu non vou falar nada de técnicos, digo de cuestións técnicas, entre outras razóns, porque ainda que a soupera non é a miña obriga, neste caso concreto, evidentemente, tens que fiarte dos técnicos porque son os que máis entenden. Por certo, aproveito para decirles aos funcionarios tanto de Sanidade como de Augas de Galicia que non sei se era o noso concello solo, pero desde logo viñeron a calquera hora do día, a calquera hora da semana a traballar, daban que fora un sábado como que fora un día pola tarde, a ver o que había que solucionar. Por lo tanto, os profesionais, os que lles gusta traballar na administración, notanse ás veces, e, por tanto, o meu agradecemento hacia eles, independentemente de que os seus xefes os deixaran ou non, eles non sei se pagaban algo público, pero vamos, por lo menos viñan. Eso estaba claro que estaban ali para resolver os problemas. Bueno, centro. Evidentemente, na parte sur do concello, é dicir, por enriba desa presa por onde non baixa a auga por gravedade, había tamén problemas ca auga, porque, lóxicamente, hai traídas e máis captacións individuales. Sei que é festillado, xuntará a xente, e na onda ela, é dicir, que tedes unhas traídas de augas que tenen un problema, porque primeiro veu Sanidade a analizar isto
E a contaminación que falaba antes por aluminio, por manganeso, que decía Sandra, que o recordaron a súa compañera, é unha contaminación habitual por nitritos. Bueno, non quero meter en cuestións puramente técnicas, pero é algo habitual. É dicir, porque nas zonas rurales sempre se botan os purís dos cochos, das vacas ou incluso os das casas. E, por lo tanto, como non vai estar contaminada as augas, é normal que este. Entón, é difícil, porque explicarlle á xente, aquela que durante toda a vida bebeu daquela fonte, aquela que durante toda a vida resulta que dá casualidade que con aquela traída, que esa agua tan pura, tan cristalina, que lle salía ali do Croio, que estaba no medio do monte, resulta que dá casualidade que era a mellor auga que había. Como pode ser que esa auga este contaminada de alguna maneira? É moi difícil meterlo na cabeza. É moi difícil meterles na cabeza, como saben, que o resto dos veciños teñen que pagar, ainda que no noso caso moi barata a auga, porque vai todo por gravidade, e, por lo tanto, os que teñen a traída a auga municipal é baratísimo, non vou dicir o precio, pero non ten beneficio ningún pouco concello, con cual lle sale barato a nosos ciudadanos. É moi difícil explicarles de que efectivamente as súas traídas están mal e de que solución hai que darles. Nos intentamos explicámoslo. É moi difícil porque hai que chegar hasta ali e dicirle, tedes este problema. E claro, a xente é un pouco reacia. Non sei quen era o que dicía que a xente do rural non entendía. Fuches ti, Rafael, que non entendía desto. A xente do rural, caramba, se entende. O entende perfectamente, non entenderá de nitritos, de aluminio e de manganeso. Pero se hai que pagar ou non, sí que o entende. Eso sí que o entende. E se hai que invertir cartos, sí que o entende. E se ten necesidade de agua, tamén sí que o entende. A xente do rural non saberá deses aspectos técnicos, pero sí sabe dos outros. E claro, explicarlle non é fácil. Dicirlles que nós podemos axudarlles desde un punto de vista técnico para averiguar, desde un punto sanitario, para averiguar de se a auga está en boas condicións ou non, de dicirlle que solucións pode haber, pero que de calquera forma, se queren seguir tendo a traída de auga deles para evitarse eses, entre comillas, gastos que algunos tamén nos teñen, evidentemente tuvemos que explicarles que tiñan que gastar os cartos. E, efectivamente, pode sí se axudar, pero, sin embargo, tamén tens que dicirles, mirade, se queredes estar ao día, vos tamén tedes que poñer cartos. E poñer cartos, evidentemente, non era, en algún caso, non vos estou falando dunha broma, porque algúns tuveron que chegarse, se non recordo mal, aos 3.000 euros. Cada casa. É dicir, non estamos falando de que fóramos aí dicirles, mira, vamos dar unha subvención de non sei cantos miles de euros e vos, despois, colledes aí 50 euros cada un. Non. Había casos de menos cartos, pero outros casos casi chegaban aos 3.000 euros. Pero tamén hai que saber explicar. E explicándolo conforme lo explicamos, pois, hombre, había que unirse. Mira, había algún caso en alguma parroquia que celebraban a festa, uns polo San Pedro e os outros polo Carmen, porque non se levaban ben entre eles. Estaban tan dispersos que uns celebraban incluso a festa cos do outro concello. E para xuntalos as traídas de augas, as traídas, xuntalas, as deles, a facer unha nova captación, manda truco. Non é ninguna broma. Bueno, pois tamén se xuntaron. E máis, gracias a iso vamos facer ali tamén unha experiencia piloto que co tema do lixo, antes falaba alguén do tema do lixo, creo que era Sandra tamén, ao final a nosa irmã Sandra. Vamos facer unha experiencia piloto de poñerse a cada de como non se levaban ben, ni tampouco tiñan moito ánimo de entenderse, agora vamos a entender tamén que vamos a poñer a cada un composteiro individual e vai a recoller a basura 2 días ao mes. É dicir, cada un vai a facer o seu compost na súa hortiña, vai facer o seu abono e logo despois vai 2 días a recoller o que son os envases e seguro que vai a funcionar á perfección. A xente educándoa e explicándolle un pouco como hai que facer as cousas, si se entende. Home, é terca, é certo, Rafael, ás veces son tercos, sobre todo a xente máis maior que durante toda a vida pois estuvo bebendo dese auga, pois é certo que efectivamente costa traballo facerllelo entender.
pero así é, esa é a realidade. Volvendo ao que antes tamén comentaba a alcaldesa de Toriño, o anterior live que nos tivemos foi tamén porque nos Abegondo é un nome xermánico que quer dicir terra entre augas. Terra entre augas é porque está bordeada por dous ríos, que dá casualidade que onde confluyen hai un encoro, que é un coro de Cecebre, que é o que abastece de auga a cidade de Coruña. E claro, había que señalar aquilo, porque os da Coruña beben auga, pero non pagan por beber a auga, pero, sin embargo, non lles gusta comerla cos restos dos da Abegondo. E, por certo, non me acordo meu cando fixemos a primeira depuradora de augas residuais, a convencional, porque agora vou referirme moi brevemente á solución que apuntaba antes Sandra. Acordo meu que fixemos a primeira depuradora e o Concello da Coruña, claro, como iba ao río Mero, pois presentou-nos un contencioso. Primeiro, un recurso de alzada, é o que se chama, parece que non sei ao conselleiro, non? E chamei acórdome ben, o alcalde da Coruña, que naquele momento era don Francisco Vázquez. Digo, contou unha anécdota polo simpática que é. E dixeme, pero como me haces isto, José? E dixen, o que? Dixen, como me pones unha depuradora ao lado del Mero que me vas a contaminar el agua que se va para el embalse? Dixen yo, y dicen, te voy a dar una solución mejor. Ao dicir yo, cambio, se queres depurar non hai problema ningún, se queres a caño libre, se vos gusta a Coruña ver a caño libre, eu non teño inconveniente ningún poñer a depuradora, non hai por xa vos iba hasta ahora, seguramente tiña uns componentes un pouco máis saludables, ou ao sal, ou igual un componente máis alto, e o meu gusto por máis, dixome textualmente, non, hombre, non. Lo mejor que podes hacer é, según te llega aí a la depuradora, la bombeas a un sitio que se chama Montellos. E Montellos está un pouco máis alto que ser o Concello de Betanzos. Entón, al subir hacia Montellos, despois ya la mandas hacia Betanzos, hacia el ría de Betanzos, e así ya non hai problema ningún. Dicen, sí, creamos un problema, pero solucionamos un problema, pero metemos yo outro. Bueno, fixemos esa depuradora e seguimos facendo depuradora. Esa foi a única que fixemos polo sistema tradicional. Porque o primeiro live que tivemos, fixemos o que decía antes Sandra, a solución en Galicia da depuración das augas, onde está disperso, non é facer colectores grandes, porque, decía, sí, hai 2 kilómetros nunha casa a outra, costa o colector aos 100.000 euros que decía ela, evidentemente vale a pena facer a casa nova ao paisano no centro do pueblo. Entonces, que fixemos nós? Pois con sistemas de que sepa pouca población, claro. É dicir, sistemas de depuración de augas, aí axudounos moitísimo o subdirector que para iso veu con nos a Inglaterra a lá mirar como se depuraban as augas ali polo centro de Inglaterra. Ainda que ali non aprendemos moito, porque eu non vi ni Juan que funcionara moi ben. E resulta que con plantas macrofitas, un sistema natural, un sistema biológico puramente, en donde efectivamente hai unha depuración con cantos rodados, e logo despois botes ali unhas xunqueiras e automáticamente despois esa agua completamente depurada. Claro, ten que ser para pequenas concentracións de población, ten que ser para 100, 200, 300, como moito 500 persoas, porque senón evidentemente non vale o sistema. A ver se nos entendemos. Ten que ser núcleos que non pasen desa poboación. Entón, desa maneira, evidentemente tamén solucionamos o tema da depuración das augas. E agora se damos co terceiro live. O terceiro vai para aqueles todos peregrins que veñen desde Ferrol a da Coruña, todos veñen, teñen que pasar por Abegondo, porque por Abegondo pasan as Guarramas. Entón, ocorreu se nos facer depurar as augas das fontes que hai para que os peregrins poidan beber auga que sea potable. E tamén se nos ocorreu un sistema para o mantenimento para que non teñan que manter os concellos, que é, inventámonos unhas botellas de aceiro de doble capa
para que cada plegrín que veña, que a compre, e con parte deso sacamos unha comisión, non para nós, senón para o mantenimento do que é de cada unha desas fontes que se van a potabilizar. E con isto, xa vos deixo, porque estaríamos falando toda a mañá.